O ano pasado, non sei se lembrades os que estabades aquí, pois pasou unha cousa, unha persoa deulle aí un desmaio, unha lipotimia, estaba embarazada, claro, foi tal a odisea que o neno chamouse Ulises, polo que me acaba de comentar. Eu non sabía que fora ela, pasou do ano pasado de estar por aí entre vós, sufrir ese pequeno percance que foi susanado enseguida, para estar hoxe aquí. Ela é Estíbaliz Espinosa, é escritora e filóloga, vai nos demostrar que se pode conxugar a ciencia e as humanidades. En principio poden ser cousas distintas, como o touciño, a velocidade, o yin, o yang, Errejón, Iglesias. Pois ciencia e humanidades con Estíbaliz Espinosa. Gracias. Gracias. Bueno, bo día, bo mediodía xa, eucariotas, unidades baseadas no carbono, ou segundo Big Data, morea de bytes, ou moita morea de bytes. Moitas grazas á organización, a Naucas, a Huicho, aos Museos Científicos da Coruña por terme convidado hoxe aquí, despois de esmendrellarme aí no pasillo o ano pasado. Que igual é unha táctica, podedes probar a ver se funciona, e o ano que ven, pois todos os esmendrellados, pois estades aquí. E para min, ademais, é un honor compartir escenario coa xente que me precedeu. Bueno, ademais, estar nun evento que ten nome ruso, Nauka, creo que xa non podo pedir máis, a verdade. Quería falarvos, como vos comentou Víctor na presentación, bueno, isto de curiosidade polo dark, pois de que vai, non? Realmente, o de dark non é que me puxera un pouco tonta e quixera facerme así a cool, igual un pouco sí. Pero a cousa é que escoitamos moito, de feito nas charlas precedentes así foi, escoitamos falar de materia, bueno, dark energy, dark matter, materia escura, todo vai polo lado escuro e vai un pouco para ver que calidades ou que cualidades hai na escuridade, non? Non todos os escuros son iguais, non todos os darks son iguais, nin as sombras, nin iso. O título desta xornada é A vida, o universo e todo o demais, que xa, bueno, demos cumprida conta de que sabíamos un pouco a que se refería no inicio, e a novela de Douglas Adams, como sabedes. A verdade é que a vida e o universo non sei se sabemos un pouco o que son, pero que raio ven sendo todo o demais? Pois Paul Verlaine, un poeta simbolista francés do século XIX, dixo, así moi astutamente, adiantándose a Douglas Adams, que todo o demais é literatura. Tout le reste é literatura. Paul Verlaine, no século XIX. Aquí, ademais, invadindo esta foto de Óscar Blanco, un compañeiro da agrupación astronómica IO, da que formo parte, a agrupación coruñesa. Ten aquí algúns dos seus representantes en primeira fila. E Óscar Blanco fixo esta foto na Veiga, que é un dos destinos Starlight, que entre ele e outros compañeiros contribuíron a darlle ese selo, o destino turístico Starlight, é dicir, un bo destino turístico para a astronomía, está aquí en Galicia, como as Illas Cíes, as Illas Atlánticas, que tamén o son. Pois esta foto das Perseidas de 2015, que me dixo Óscar que ali a tirou na Veiga, é a que comeza esta curiosidade polo dark. E quería comezar as escuras. As escuras, pero non na Voyager, senón na cova do Castillo. Esa imaxe que está aí arriba, esas mans, son das primeiras testemunhas que temos do ser humano nas covas, de arte pictórica de algún tipo. Bueno, hai uns discos vermellos anteriores, de hai 40.000 anos,
Isto está na cova do Monte Castillo, en Cantabria, e esas mans foron feitas con aerógrafos, soprando, por iso son moitas delas mans esquerdas, ainda que tamén hai mans dereitas, porque xa había zurdos, lóxicamente. E sempre me lembrou esa imaxe, visitei esas covas hai uns anos, sempre me lembrou esa imaxe das mans aí colocadas, non, que eu estiven aquí, a primeira pegada digital do ser humano na Terra, sempre me lembrou a esta outra imaxe, que é a do disco de ouro das Voyager. Porque, de alguna maneira, implican, non sei se chegará algún día, iso sí que o vimos nós, pero o disco de ouro non sei se chegará a ser descifrado algún día por alguén, o máis probable é que non. Pero nas Voyager, esas dúas sondas que se enviaron hai xustamente 40 anos, en 1977, e que unha delas xa anda, creo que a Voyager 1, xa anda por onde a nube de Oort perdeu a zapatilla, pois enviáronse coa inxenua alegría de amosar como somos, poñer aí un disco cos sons da terra, con prantos de bebé, con música, tamén cunha serie de símbolos para situarnos aí con respecto a 14 púlsares, para que saibades, estamos aquí, alienígenas, dicídenos algo. Non sei se chegarán algún día a dicir algo a alguén, pero sí din moito de nós, da nosa especie. Somos unha especie curiosa, temos curiosidade polo outro, polos demais, xa non por nós mesmos únicamente, xa non só pola nosa man, senón polo que hai no escuro. Somos unha especie sapiens, nos facemos chamar, non? Si, humildemente. O medio neandertal, creo que neandertais tamén somos un pouco. Pois, di moito de nós porque somos curiosos e queremos comunicarnos. E iso é tamén a base, por exemplo, das humanidades e da literatura, non que realmente o que me dedico eu non son física, nin me dedico máis que como mera aficionada, a astronomía, quero dicir. Entón, somos curiosos e creo que a curiosidade é precisamente ese punto de encontro ou ese factor común entre a ciencia, a arte, as humanidades ou a literatura. Sen a curiosidade, eu nunca podería poñerme na pel dun personaxe. Que me importa a min como pense Raskolnikov, non? Ou como pense incluso algo que non é humano, un animal ou un ser creado. Entón, esa curiosidade é o factor común entre a ciencia e a arte, aí aparece como wonder, o asombro ou a maravilla. Por outro lado, a ciencia precisa sempre dun relato de metáforas, sinestesias, como viu Marcos, como dixo Marcos na súa charla dos titulares, como non la contan. Esa armazón é importantísima para que chega a nós. E, de feito, sempre temos unha maneira de ver a ciencia, non? Dende o científico tolo clásico das películas, non? Que xa é un estereotipo, a ciencia, por exemplo, tal e como se está vendo agora cinematográficamente, que está tendo un subidón. O escuro, que é outra cousa das que quería ver, pode simbolizar moitas cousas, dende o poderoso, ao invisible, o maligno, o descoñecido, e tamén, nun sentido que veremos ao final, que quero ver con vos co final, o necesario, a escuridade tamén é necesaria. Bueno, que cousas hai por aí adiante? Pois, seguramente coñecedes esta gráfica de pastel, de torta, na que se nos conta que a materia ordinaria, é dicir, todo o que coñecemos, máis as nebulosas, galaxias, planetas, ti, o teu gato, a veciña, todo é un 5% do que existe, do que hai, ou do que se coñece, non do que existe, do que se coñece polo de agora. E despois hai un 26% ao que se lle chamou materia escura, xa falaron tamén dela, e un 69%, as porcentaxes varían, segundo a gráfica, ás veces é un pouquiño máis un de outra, pero máis ou menos é así. Ese outro 69% que aquí
ese dragón como que poñían nos mapas medievais cando había terra incógnita, Ixun Dracones, pois é o que se chama a enerxía escura, que é ese misterio insondable, non? Cando vexo este tipo de gráficas, que son bastante habituais, lembro do que dicía Marie Curie nunha carta ao seu irmán Joseph. Unha nunca se dá conta do que ten feito, só do que ten por facer. Aquí, pois, xa se ve que a astronomía, a astrofísica ten traballo abondo nos vindeiros anos, é unha carreira con futuro, porque hai moitísimo para desentrañar aí aínda. O escuro significa, como dicía, moitas cousas. Non é o mesmo o lado escuro da Lúa, cando falamos un disco experimental de Pink Floyd dos anos 70, que o lado escuro da forza ou o lado escuro da Lúa, volvendo a ela, que é unha imprecisión, unha incorrección, non ten lados escuros, ten un lado oculto a nós, a Lúa. Esta é a primeira imaxe da cara oculta da Lúa que tomou a sonda soviética Luna 3 no ano 59. Pero xa moito antes, en 1616, Galileo debuxara non a cara oculta da Lúa, evidentemente, non sería un visionario, senón esa liña que divide a Lúa en luz e en sombra cando vemos nalgúna das súas fases. E esa liña aí, o escuro, significa outra cousa, porque era un claroscuro. Galileo moi influenciado por esa tendencia pictórica da súa época, non polo claro escuro. Aí o escuro ten outra información, dá información do releve da Lúa. É dicir, que temos o maligno, o poderoso, o invisible, o oculto, ou o claroscuro para dar volume como acepcións da escuridade e do escuro. Temos tamén a materia escura, por exemplo, de Mordisquitos, que é outra calidade do escuro, neste caso excrementos que serven de combustible, etc. Que había unha diapositiva que borrei que tamén estaba Mordisquitos ou Mordelón, se o vedes na traducción latina, da serie Futurama, da que, por suposto, son fan, e vexo que hai fans tamén. Gracias. Outra cualidade do escuro é a do negro, o furado negro. Xa saiu esta imaxe antes, creo que na primeira das charlas. É a representación que fixeron na película Interestelar no 2014 do furado negro chamado Gargantúa. E aí temos, ademais, creo que unha acertada denominación. Gargantúa era un personaxe, se coñecedes, dunha novela satírica do século XV de François Rabelais, un francés, o pai de Pantagruel, Rabelais non, Gargantúa, e era un dragón, un xigante que tragaba de todo. Está ben ese nome porque un furado negro supostamente traga todo, non é que o trague, senón que ten tanta densidade que non deixa escapar nada da súa forza gravitatoria, nin sequera a luz. E por iso é un furado negro, por iso o chamamos así. En canto a materia escura, eu estou meténdome así en berenxenais curiosos porque non me dedico a isto, entón vou indo de puntillas para chegar ao que me interesa. Falarei un pouco da materia escura e da enerxía escura que saían nesa gráfica para pasar a outras cousas. A materia escura nos últimos anos está sendo moi investigada e é quizáis menos misteriosa que a enerxía escura. No caso da materia escura, ese escuro pode significar que non interactúa con ningunha forza electromagnética, nin sequera coa luz. É dicir, non interactúa, por iso é escura. Aí escuro significa que non interactúa coa luz. É dicir, que non interactuaría con alguén tan coruñés, porque aquí en Coruña, falando en coruño, interactuamos moito coa luz. De feito, unha das expresións máis típicas é te voi meter un fotón. Co cal interactuamos coa luz.
está moi claro. Pois a materia escura non vai por aí. Estes titulares dunha revista de ciencia e cultura, en xeral e arte, chamada Nautilus, norteamericana, fannos pensar que a materia escura ás veces necesita como un abrazo, non? Por exemplo, a materia escura é a nosa amiga, a materia escura está no noso ADN, como que se está familiarizando, que xa non vai sendo tan escura. Está así un pouco como, unha materia escura aclarándose, pouco a pouco, parece ser. Estes son algúns dos efectos, unha lente gravitacional, dos efectos da materia escura observados e polos cais, xa se conta coa materia escura como unha máis na mesa, non? Xa non é así tan extraña como a enerxía escura. Lisa Randall, esta muller é unha cosmóloga, lía hai pouco unha entrevista con ela e dicía que moitas veces a confundían con cosmetóloga. Así que lembrábame dos astrónomos cando se enfadan porque os confunden con astrólogos. Digo, pois a esta, non sei, cosmóloga, cosmetóloga, pero teñen razón. A cosmetoloxía e a cosmoloxía teñen a mesma raíz grega, cosmos, a orde, co cal non vai tan desencamiñado. Pois Lisa Randall, unha cosmóloga que estivo hai un par de anos visitándonos en Galicia, traballa precisamente, entre outras cousas, co tema da materia escura e ten un libro chamado A materia escura e os dinosauros, do ano 2015. E vou ler un fragmento do seu libro, que aquí deixei as escuras e teño por iso que sair coa tablet ao escenario. Lisa Randall di que o modelo estándar, como xa nos comentou hai un momentiño Elena, contén 6 tipos de quarks, 3 tipos de leptóns cargados, 3 especies de neutrinos e o recentemente descoberto bosón de Higgs. What if, di ela, esa expresión inglesa que é o noso e si, que en Futurama, lembrades que hai unha máquina, que é a máquina e si, e que é unha frase que é a orixe de moitos descubrimentos, supoño que interesantes. E si, alguén se lle ocorre sempre en galego, ese facemos tal cousa, ese resulta que... Pois ela pregúntase, what if ese o mundo da materia escura, se non é tan rico como da materia ordinaria, é razonablemente rico tamén, é saudável así en partículas. Por que non? E entón, di o seguinte, que eu escurecín as partes que me interesou e deixei só o do escuro, porque pareceme unha auténtica oda á escuridade, a que fai probablemente sen pretendelo, Lisa Randall. O que di en completo é: o disco escuro podería estar poboado por estrelas oscuras rodeadas de escuros planetas formados por átomos escuros. A vida escura podería, en principio, estar presente, mesmo baixo o noso nariz, pero sen interaccións fortes coa materia do noso mundo. Se hai interaccións no mundo escuro, os efectos na estrutura poderían, en último termo, medirse e aprenderíamos moito máis do mundo escuro. Está claro que lle vai, non? Vai o tema e, realmente unha das máis eminentes cosmólogas na actualidade dá por feito que a materia escura pode estar mesmo baixo o noso nariz e pode ter partículas, unha partícula escura, como poden ter a materia ordinaria. No caso da enerxía escura, aquí xa, tirando o noso moco moitísimo, vou dar unha definición que collín da revista Nature nun especial de hai uns meses dedicado precisamente ao universo escuro, The Dark Universe. Vemos que é tendencia, non, o tema. A enerxía escura é o nome que os físicos utilizan para calquera sustancia, forza ou propiedade do espazo que está meténdose ou xogando, meténdose co universo, gústame máis, non? Así en plan bullying. Facendo que a súa expansión se acelere. Para isto hai dúas explicacións, entre outras, pero as máis, as que atopei máis
constantemente foron a da constante cosmolóxica que dicía Einstein e que podería ser unha explicación de por que existe enerxía escura. E despois, os físicos resulta que desempolvaron os vellos libros de alquimia, parece ser, e colleron unha palabra que antigamente designaba o éter, o quinto elemento, que é a quinta esencia, que hoxe en día na física moderna ten outra acepción, é unha especie de campo que permearía o universo e que daría explicación á enerxía escura. Pero, de novo, está aí esa bella literatura ou esas bellas creencias medievais dándolle aí a réplica á física moderna. Esta é unha explicación gráfica da expansión do universo dende o Big Bang e o que faría a enerxía escura sería que, en vez de deixar que as galaxias, ou que a expansión fose constante ou tivese, bueno, igual estou dicindo isto de maneira un pouco imprecisa, o que fai é acelerar a expansión do universo, que é algo que non entraba nos cálculos. É dicir, que se a enerxía escura protagonizase algunha novela, tería por título algo así, non? Como escapar correndo da leria que montaches. Porque iso que fai, escapa correndo, non? O fai que todo escape correndo. E a máis velocidade da esperada, costa baixo. E agora que escapa correndo de todo isto son eu, montada neste aparello, e imos coa chicha, coa curiosidade. Para empezar, a curiosidade. No século XVI, Cesare Ripa debuxaba a curiosidade así. Unha muller fermosa e ben peiteada, non? Como vedes. Por qué? Porque a curiosidade era considerada un vicio, unha depravación. A curiosidade é meter o nariz onde non interesa. Todo está contado e ben contado, supostamente na Biblia ou en espazos así, non? En dispositivos similares. Entón, a curiosidade era negativa. A parte, aplicábase a moitas mulleres, non? Aínda que aquí a alegoría é feminina, bueno, pois porque moitas alegorías eran femininas, como é a Estatua da Liberdade, pero era un atributo que se aplicaba a moitas mulleres, non? A cotilla, a fisgona, a curiosa, non? Que fai? Pero Michel Foucault, no século XX, recuperou a curiosidade como un elemento positivo e dixo, mandouse este discursiño. A curiosidade é un vicio que se viu estigmatizado unha e outra vez polo cristianismo, a filosofía ou mesmo certa concepción da ciencia. Curiosidade, futilidade. A palabra, non obstante, préstame. Suxíreme por completo outra cousa. Evoca o desacougo polo que existe e polo que podería existir. A disposición a atopar extraño e singular o que nos rodea. Unha certa arela de desleigarnos das nosas familiaridades e, quedadevos con esta frase, ver os obxectos cotiáns baixo outra luz. Iso di Michel Foucault, un filósofo e teórico social do século XX, sociólogo tamén, sobre a curiosidade. Claro, a curiosidade ata entón era, pois, Pandora abrindo a caixa que non debía, a oitava muller de barba azul abrindo a porta que non debía, a muller de Lot mirando para atrás porque non debía, todas mulleres curiosas metendo aí o nariz onde non debían, non? Ou a mesma Alicia, non? Abrindo a portiña que non debía. Nese gravado de Flammarion, bueno, é anónimo, pero aparece nun libro de Flammarion, tamén parece que ese home atravesa a atmosfera terrestre indo para onde non debe, non? É unha representación moi fermosa do que é a astronomía e a indagación, non? Que hai detrás desa cortiña de atmósfera, porque aparecía nun libro titulado así, a atmósfera. E agora pregúntovos, isto que é? Bueno, non vos lo pregunto porque non ides contestar agora todos, vais a ir outra vez a imaxe ao final, pero deixo-vos uns segundos para que pensedes o que pode ser. É unha fotografía dunha amiga miña, Sandra García Rey, tomada o ano pasado. Bueno, evoca moitas cousas, pero non sei se exactamente o que é.
é un pouco para suscitar a vosa curiosidade e deixar un pouco de suspense porque xa vai ser hora de comer e hai que manter a tensión. Entón, deixo-vos pensando o que pode ser, vale? E agora imos cun dos físicos máis serios, académicos, que coñeceu o século XX, que este que tendes aquí, Richard Feynman, un home, como vedes, sempre disposto a explicar as cousas tranquila e pacientemente e tocar os bongos da comunidade científica. Foi premio Nobel no ano 65, ten outras versións, por suposto, máis académicas e máis serias, é unha das personalidades máis brillantes, máis chispeante e ocorrente que tivo a física teórica, tamén un gran divulgador. Quería coller un texto seu que vou ler porque el si vía as cousas baixo outra luz. Fíxonos ver baixo outra luz, por exemplo, algo tan familiar como unha copa de viño. Unha copa de viño, o universo nunha copa de viño é o título deste texto e vou ler. Eu creo que inventaba isto do poeta, pero bueno, di: unha vez dixo un poeta, unha copa de viño contén o universo enteiro. Se cadra nunca saberemos en que sentido viña querendo dicir, xa que os poetas non escriben para que se lles comprenda. Malvado. Pero a bofé que se observamos un vaso de viño coa debida atención, vemos o universo enteiro. Aí están as cousas da física, o líquido que se arremuíña, os reflexos no vidro e a nosa imaginación engade os átomos. Evapórase dependendo do vento e do clima. O vidro é un destilado das rochas terrestres e na súa composición vemos o segredo da idade do universo e a evolución das estrelas. Que extraña variedade de elementos químicos hai no viño? Como é que chegaron a selo? Temos os fermentos, as enzimas, os sustratos e os produtos. Velaí no viño atópase a gran generalización. Toda a vida é fermentación. Ninguén pode descubrir a química do viño sen descubrir, como Louis Pasteur, a causa de moitas enfermidades. Ben vívido é o tino a súa existencia a quen o observa. Se resulta que as nosas pequenas mentes dividen esta copa de viño, este universo, en partes, física, bioloxía, xeoloxía, astronomía, psicoloxía, etc. Lembrade que a natureza non o sabe. Así que a xuntalo todo de novo, sen perder de vista para que serve a fin de contas. E que nos dea un derradeiro prazer, bebelo e esquecelo todo. Pois aí quedou. Vou ir rápido, que me queda pouco tempo, e senón temos fame negra, dark fame tamén. E vou a outra parte do escuro, que é a fotografía. Anna Atkins era unha fotógrafa, era botánica, inglesa, británica, que sacou as primeiras cianotipos da historia. Ela recolleitaba algas, fieitos, utilizou esta técnica no ano 1843, polo cal é considerada a primeira muller fotógrafa da historia, porque ademais o publicou nun volume, nun álbum, e é moi bonita a historia que relaciona coa astronomía, porque resulta que o cianotipo foi inventado por Sir John Herschel, este home que era fillo de William Herschel, o astrónomo, e parece que tamén fillo da curiosidade, non? Polo peiteado. Pero sobriño, polo tanto, de Caroline Herschel, gran astrónoma tamén, e soprano, e el inventara xusto ano antes, en 1842, o cianotipo, que é unha técnica, non vou explicar agora tampouco, que tampouco teño tempo, pero, basicamente é unha reacción química que permite dos negativos obter esas fermosas imaxes en cian. Pois ben, o cianotipo volve á astronomía con esta obra de Lia Halloran do ano pasado. Son cianotipos en grande formato e cada un deles rende homenaxe a unha muller astrónoma. Son mulleres astrónomas. Esta, por exemplo, un nebulae por Williamina Fleming, ou esta que é Pulsar por Jocelyn Bell.
e ten ademais esa imaxe do primeiro, ela foi a primeira muller que sentiu un pulsar. Pois Lia Halloran, con esta cianotipia, volve a reunir a astronomía e a fotografía. Ia falar agora de Vera Rubin e da materia escura, pero voumo saltar porque quero ler algúns dos textos finais. Estamos no Teatro Rosalía e non quería deixar pasar, onte foi o día da Rosalía de Castro, deixar pasar sen falar dunha das mulleres que mellor parece que coñeceu a sombra. Aquí a temos un pouco sombra aquí e sombra lá, nesa representación, pero ela é pois unha das mellores poetas non só de Galicia e escribiu Negra sombra. Aí a sombra é dolor, dor existencial. En todo estás e ti es todo. Ia cantalo, pero despois das coplas que se acaban de mandar aquí xa non canto nada. En todo estás e ti es todo, para min e en min mesma moras, ni me abandonarás nunca, sombra que sempre me asombras. Ten máis textos sobre os abismos, pero pasámolo. Pasamos tamén o haiku, sinto moito que pasamos a Wisława Szymborska. Quería acabar con este home, Wendell Berry, que foi unha invitación que me fixo un dos compañeros da agrupación IO a traducir un texto seu, Coñecer o escuro. E quería acabar con iso porque o escuro aquí ten outra dimensión. Entrar no escuro cunha luz é coñecer a luz. Coñecer o escuro, ir ás escuras. Ir sen ver, para topar que tamén o escuro a cantar e florecer, e que o percorren escuros pés e escuras as. Traducino por mediación de Martín Poli, un compañeiro da agrupación astronómica IO, tamén a castelán. Por qué? Pois porque en A vida, o universo e todo o demais, de Douglas Adams, dicía, entre outras cousas, que o ceo nocturno do planeta Cricket é o panorama menos interesante de todo o universo. Viña esa noticia. Pero que pasa? Que nós vivimos no planeta Terra e temos un ceo nocturno que nos interesa ver. E que non estamos vendo é unha escuridade desexada por moita xente e que non é posible pola contaminación lumínica ou luminosa. Como podemos facer para tratar de facer ver que a contaminación ou a luz en exceso é polución e contaminación se a imaxe universal de ter unha idea é unha bombilla acesa? Pois temos que facer como nesta película de Lotte Reiniger, unha película de siluetas escuras do ano 1926, na que se apaga o candil. Apagar un pouco as luces ou utilizalas de maneira máis sabia para recuperar, polo menos, a Vía Láctea e volver ver pois iso que moitas veces non nos é posible. Remato xa con esta frase que xa ledes vos pola vosa conta de María Mitchell, mentora a que creou o Vassar College, onde estudou Vera Rubin, precisamente, e volvo á imaxe de antes, a da curiosidade para vos. Que é isto? Sí, aquí Víctor está no dicindo ben. Está o dicindo ben. Estáse facendo a luz xa. Que vos parece? Unha lámpara vista dende abaixo, porque é unha demostración de que se poden ver as cousas desde outra luz. Estamos acostumados a ver as cousas de arriba a abaixo moitas veces, queremos recuperar en moitos casos de abaixo a arriba, volver a ver o escuro e o que hai nel. Así que moitas gracias pola vosa colaboración, pola vosa participación. Bueno, preguntas, dudas, curiosidades. Curiosidades. Se tendes preguntas da primeira parte da charla non sei responder ningunha. Da segunda parte, sí. Estamos aí xa nas últimas. A ver, alguén levanta a man? Alguén quere facer algunha pregunta? Somebody? Hai fame. Hai fame negra.
Bueno, aprovecho para comentaros que volvemos, retomamos a las 4:30, que se abren las puertas a las 4, así que podéis aprovechar para comer cafecito y demás, pero venid porque a las 4:30 hora Zulu empezamos la primera charla de la tarde. Hai fame, Hai fame polo que se ve. Sí, hai fame, normal. Bueno, perfecto, pois moitas gracias, Estíbaliz. Gracias a vos. Vémonos pola tarde, a papeo.